Grazas, señora presidenta. Señor presidente, o seu goberno comprometeuse coa Galiza, particularmente a través do acordo de investidura asinado co BNG, a implementar medidas que teñen por obxectivo atender as necesidades dos galegos e galegas, mas tamén a compensar o déficit histórico en investimentos en equipamentos e infraestructuras e servizos que padeceu históricamente o noso país. O balance de execución dese acordo é irregular. Algúnas medidas están implementadas, como a bonificación da AP9 ao P53, a creación dos xulgados de violencia de xénero en Compostela e Ourense, ou o maior investimento, o maior financiamento da nova estación depuradora do Consorcio de Santiago. Outras, en execución, é o caso da quita da débeda ou do estudo para a implantación do tren de proximidade nas áreas urbanas galegas. Mas moitas outras parecen non avanzar e quero lembrarlle que a legislatura si o fai. De feito, xa pasamos o Ecuador. Por tanto, con orzamentos de Estado ou sin eles, deben cumprir. Cando teñen interese, realizan modificacións orzamentarias exprés, como para o incremento de 1.400 millóns de euros en gasto militar. Por iso lle pregunto, señor presidente, que está a facer o seu goberno para, no tempo que resta de legislatura, cumprir a totalidade do acordado. Obrigado. Señor presidente, alegrámonos de que se comprometa a continuar cumprindo, a cumprir o acordado, mas entenderá que para alén das palabras queremos ver feitos, queremos, por exemplo, ver en funcionamento o servizo de cercanías canto antes e avanzar na modernización da rede ferroviaria interior do noso país. Queremos que sexan creados tamén os xulgados de violencia de xénero de Lugo e Pontevedra e un maior financiamento aínda das políticas sociais, especialmente da lei de dependencia. É verdade que se cumpriu no maior incremento das pensións mínimas e non contributivas. Queremos reforzar o autogoberno coa transferencia de todas as competencias pendentes, non só da lei de litoral, e a normalización do galego no ámbito da administración do Estado, desde a administración de xustiza até os medios de comunicación públicos estatais. Queremos que a tramitación da lei para a transferencia da AP9 á administración galega non siga demorándose de maneira injustificada e poida concluirse canto antes, porque o BNG está aquí para defender os intereses dos galegos e galegas e por iso reclamamos que o seu goberno continúe cumprindo, que cumpra todo o acordado. É, demais, o mellor antídoto contra o Partido Popular. Moito obrigado.